Boas. Buenas. Que alimentos sementas na túa horta, na casa? Pois patatas ou patacas, cebolas e uns poucos pimientos e tomates. Que sementes en cada época do ano? Pois o que lle corresponda. Os puerros, por exemplo, poños agora e recollos en inverno. Hai algunha época do ano na que a horta... Leitugas, tamén. Vale. Hai algunha época do ano na que a horta non teña ningún produto? Inverno. Cal é o produto que tes na horta que máis empregas na cociña? Pois os tomates. Bueno, os tomates iso é legumbre. Os tomates e as patatas, que é para todo o ano. Que pratos cociñas que leven produtos da horta? Pois todos. Todos? Todos. Vale, moitas gracias. De nada.